Os cativos de Noia poderán participar en obradoiros e actividades lúdicas todas as tardes de luns a venres en horario de 7 a 9. O programa Tardes Divertidas está dirixido a nenos de entre 4 e 12 anos. Uns talleres e actividades diversas que se van a levar a cabo polas tardes, dende o 13 de xuño ata o 4 de setembro, de luns a venres, en horario de 7 da tarde ás 21 horas. Desenvolverase tanto no casco urbano como nas distintas parroquias para achegar a oferta de lecer ao maior número de participantes. Levarase a cabo o luns no local social da Barquiña, os martes aquí no claustro do Concello de Noia, os mércores no local social de Barro, os xoves na antigua escola de Obre, e os venres outra vez aquí no claustro. Para participar só é preciso chamar ao Concello previamente ou achegarse ese mesmo día ao punto indicado.